va a ser. Sí. Pero bueno,
Francisco Paradela, 98 anos, e este ten 97, Corral, 97. E Paradela está no Padre Rubinos, ali na Coruña, e ten, dixo este mes, me parece 98. E xa lle digo, cando vou a ver, quedamos sin viñedos. Acabou ca uva toda. Non só aquí non ten 98 anos, aí ten menos. Bueno, isto é no 52, iban a actuar para a muller de Franco. Isto é en Muxía, na Barca. ¿Quién era a muller de Franco? Pepe, Pepe, ¿quién era a muller de Franco? Doña Carmen, ¿no? Non, a Collares. Era moi cohibida, tiña que cerrar Malte, a joyería que iba a Cuñela, porque non pagaban nada. Malte o que fixo foi propoñer un día festivo para os xolleiros a Coruña Cantera Villa. Bueno, seguimos aquí. O tamborileiro Paquito Cenamor, dos tenamores que cantaban Cánticos da Terra, era unha familia de tenores, solistas fenómenos, todos. Non eran sementales, eran tenores. Por aquí, o regueifeiro, Pena, que era vivía na Falterra, en Santa Lucía, e conocín logo en Molina, o alcalde, o puxo de guardián no monte de Santa Margarita, que era un cholo, verdade, de traballo que non tiña no monte de Santa Margarita. E viñeron aquí de Regueifeiro a Pontevedra, e ten unha monteira de Pontevedra, mirada para a monteira, que é vosa aquí. Joder, que contento estou falando agora. Leva o tempo calado, E a regalaron El licor café. Pontevedra, que debo de facer un grande Regueifeiro, e regalaron a monteira. Esta xente tocaba para Cánticos da Terra, que foron a actuar a Muxía, no ano 52. Un, dos.
Estamos de acordo? Calquera che di que non. No. Pero bueno, é parte da miña vida tamén. Pepe, sí. Ahora, o de xuño conócenos todos. O mes de xuño conócenos todos. Cos tempranos aí tocando nunha procesión, vedes que os gaiteiros van diante da procesión, diante dos curas, non como os fan agora. Diante da cruz. Diante da cruz. Diante da cruz Vamos no inferno. Non te poñen detrás dos santos. Antes ibas abrindo o camiño diante dos santos. Pero aquí non está Pepito. Estou aquí. Está na gala. Onde? Teño varias desas, Aquí, nesta. Na revista, sí. 5 anos andamos co pecho xa as calaveiras. Sabía, non había tal cosa. Esta foto do ano 1945. E eu 5 anos. Aquí pon 46, a ver. Andas a quitarano. Teño 5 anos. Mira, teño 5 anos. Mirade, unha pequena solución. A foto que está aí na portada da revista e na que é parecida non é a mesma. Porque nesa está Pepe e nesta son os distintos. Pero aí teño o meu amigo que teño aquí tamén. A Julio. Velo? Aquí está Julio. Se morreu tamén. Julio era o rato.
por Pedro Echevarría Franco, que era musicólogo en tiempo de Franco, claro, la dictadura, años 52. Él estaba bandeirada, por supuesto, pero bueno, adaptaba a un grupo de danzas, con gaita, que le queda muy bien. Esta tocamos en Buenos Aires, no Teatro Colón, no Festival de Auto y de Folclore. Nada más perra de que no 75 se salva alguna. Esta peza ten un mérito doble. Chámase de Santa María de Torás. Torás é un lugarillo que está pegado a Granada. E ali teñen un grupo que lle chaman de Santa María de Torás. E non lle deixan tocar esta peza. Os da sección femenina non lle deixan. Que sonábamos este grupo, tocábamos os cachorros. Non lle deixaban tocar os de Torás. Despois ven que vaya a ver el Vamos a afinar primero un poquillo, a ver cómo antes.
co paso doble de Melide, as arrúas de Melide, no final. Vamos co paso arrúas de Melide, que tocaban eles, cando era pequeno, se supón que era de Montrove, 80 anos, o vello parroco, estas cousas que tocaban. Me criei un pouco con estas cousas. Paso arrúas de Melide.
alá, ali, a bailar no baile galego, con vos, verdad? Esta música. E bueno, dan a volta ao mundo. Depois aparece alá, e de todo. E de todo. Vamos a ver partida con todos, verdad? Non me dá que Apareceu na Argentina, non, tamén? Eh? Teño oído que apareceu na Argentina. Sí, anda, por todo o mundo, porque aí tamén este home que morreu aí, que estuvo aí tocando, como tu marino gaiteiro, O si o... Cesario, Cesario. que estuvo con este chaval gaiteiro tocando, ahora vos Aires para aí 8 meses, ou 10 meses, con Budín. E veu no periódico unha foto, non é así, que ahora morreu, Cesario morreu, non sei se estuvo cantidad. Pero en Xaneiro. Levou para lá, enseñou a lá. As músicas andan por todo o mundo. Nos centros galegos, un que leva para ali, outro que leva para ali. Bueno, vamos, é de todo. De hecho, non nos parece nada, é de todo. Sempre estamos aí que se dar, é de todo. Olles unha letra, E de todos, pero a anécdota bonita Bueno. é que o que a fixo, o Cheiño, bueno, es que sempre mentre estaba tomando unhas tazas, normal, nunha barra da taza, no malo. Vamos con outro pasacalliño pequeniño, sobrado, como era sobrado. Cando era pequeno, detrás dele, era que tocaba moitas cousas máis. Pequeniños, pero sabrosos, verdad? País. Ahora vamos con San Antón. A outra que fixo o Cheiño. San Antón de Iris. Tamén no repertorio dele. Vamos a ver que facemos.
inicio, as rúas dantas, tamén tocaban eles, isto no para ver a Corral, no 28, 30, máis, ponemos unhas dantas así. Esto que hai? Se ponemos a máis ou menos, non se entera nada. Vamos para Padrón, por Piña. Vamos a ver, pues castigado, joder. Redonda. Bueno, está unha peza que tocaba, o vou a repetir, a miña familia en dúas partes. Dúas. Cando pequeno. E depois ven con tres partes, que deberon lamentar unha, de González Enrique. Ven con outra parte. E González Enríquez é da provincia de Ourense, se non me equivoco, foi director de Cántico da Terra, e quedou un blanco. Se eu de pequeno tocaba en dúas partes, ahora ven unha con tres partes. E
E redonda é o que lle vou ter, porque puxamos con baile para o grupo ellos, e o baile a redonda. Puxamos esta peta, a redonda, de acordo? Vamos a tocar estas partes. A ver, tu esa. Vamos con una petilla de casado, guarda. Vai anche tutti i vicinanti che facciamo a Santiago, la giornata del Corgarello. Tanto. Guarda, casale e aspetta, come va?
casa de lo que sea ela. Que se fagan este... Home, pero que era un así, ¿no? Como se hace, pues se chavía ela, esa. Porque te paga entrega de... Bueno, es lo que voy a hablar de todo. Hay que mirar por ellos, Hay que mirar por ellos. Es que non é un autor. Hai que mirar por ellos. No, hay que mirar por ellos. Que Queen está ahí. Está ahí un equipo que manda, Es que no lo puede dar. cando entrei aí na exposición de fotos me entrou algo
pasé a infancia. Casi choro, con razón. Veis as fotos, a xente que falta, aquel ali, quedei acojonado, meu. Ves?